vecino e fago un chamamento para que todos estemos con eles e os apoyemos, estudantes, as familias enteiras, porque deso tamén vai a depender o noso futuro. Por eso, día 9, ás 11:30, na Plaza de América, manifestación, todos e todas as que poidamos estar aí con eles. A sanidade é de todos. Praza dos Cabalos, ás 11:30 da mañá. Perdón. Pero non acabamos aí. A CIGA tamén loita contra a injusticia do Poder Judicial, contra moitísimos xueces e fiscais que están de parte do capital e dos corruptos, dos que roban o povo. Persiguen os máis necesitados, persiguen os traballadores, persiguen os que estamos reclamando o noso dereito a ter unhas condicións mellor de vida. Contra eses tamén reclamamos a CIGA. Pelexamos día a día nos centros de traballo, en todos os sectores en xeral. E hoxe aquí tamén quero mandar un recordo, un saúdo e apoiar, como non, a noso compañeiro Xulio Vicente da plataforma das preferentes de Baixo Miño, porque estivo estes días sendo agredido. Un saúdo para toda a plataforma, unha plataforma que está dando a cara e que está dando a cara directamente ao Partido Popular. Señor Louzán, llevou a decir unha cousa: Xulio non ten antecedentes, o único que ten antecedentes é os amigos do seu presidente, señor Feijóo. Ese sí que teñen antecedentes de narcotraficantes. O Partido Popular, ilegalizar o Partido Popular, ilegalizar o Partido Popular, ilegalizar o Partido Popular. Pero ainda así recoñecemos que todo o que estamos facendo ainda é insuficiente. O Partido Popular sigue tirando pa diante. Pero eu tamén vos quero decir que tamén se están empezando a ver luces, non podemos decaer, temos que seguir tirando pa diante e ser optimistas, porque eu vos podo asegurar que algo está cambiando, porque hai moita xente que lle deu a voto ao Partido Popular, que confiou en eles e agora xa non confía en eles tampouco. E que se pode facer? Sempre nos preguntamos. Por suposto que se poden facer moitas cousas. Teremos que facer políticas de choque, políticas dende Galicia, con iniciativas propias, iniciativas nosas, do povo galego. Non poden valer solo promesa de humanizacións para crear emprego. Non, para crear emprego ten que haber un compromiso real cos sectores da economía productiva na nosa comarca e, por suposto, tamén na Galiza. Aí é o compromiso que nos pedimos. E, compañeiros e compañeiras, temos un reto, e como todo na vida, con constancia, decisión e loita, venceremos. Viva Galiza sempre, viva CIGA, adiante compañeiros e compañeiras. A loita continúa, coa CIGA na rúa. A loita continúa, coa CIGA na rúa.